Entón, eu quero saber tamén como ve o Deportivo actual. Como a situación do Deportivo actual, Bien, como viviches tamén esa escea tráxica que tivemos de ese descenso, xa que parece que nas rúas coitabas que xa iba a desaparecer o equipo. Como viveu eso? Pero ¿de qué época? Porque descensos Claro, hubo sí, varios, pero ¿no? os máis Son gordos, xa cando das épocas miñas ou da época actual? das actuais. A época actual, o descenso a segunda vez foi moi duro, pero o máis duro foi estar 4 anos, porque o Deportivo en toda a súa historia había estado 2 veces por debaixo da segunda división. Un ano en segunda B e outro ano en terceira, cando aínda non existía segunda B, non? Sí. Pero solamente un ano ascendeu, e despois chegou outro momento, un ano e ascendeu outra vez. Pero 4 anos non había estado nunca. Eso foi un golpe Moi duro. durísimo, pero xa digo que a xente é curioso, pero a resposta sobre todo da xente nova foi impresionante, pero increíble, máis que, xa digo, que nos mellores momentos. Eso é digno de ter en conta, non? Se puso de moda, non, o Deportivo, había que ir ao Deportivo, como se decía na época do Liceo, que era como a misa de 12. Aí tiña que ir todo o mundo. Era a misa cantada ás 12. O Liceo xogaba ás 12 da mañá, non? Había unha persoa moi interesante que dicía que o Liceo é como a misa de 12, hai que ir todo o mundo, e se non vas se poñen falta e tal, era verdad, non? E aquí pasaba 3/4 do mesmo. Parecía que rapaces que a lo mejor incluso, sobre todo rapazas, que a mellor o fútbol non lle gustaba moito, pero o Deportivo había que ir a velo, non? Era case unha religión xa. Sí. E como ve tamén vostede foi presidente, como ve a actual presidencia, a compra da banca, o Deportivo. Quero saber tamén esa certa opinión que ten vostede sobre a actualidade. Bueno, a presidencia, como tal presidencia, eu estou acostumbrado a outro tipo de presidencia, digamos, da xente que lle gusta o fútbol, que fai declaracións, que marca a pauta, que todos os días fala todos os días non, pero Se ve unha de vez en cuando ausente agora mesmo. non, máis que ausente, quizás desde fantasma, diría eu, non? Fantasma, Non, digo fantasma no sentido de que seguro que está tomando decisións, pero non aparece, non aparece. É como un ente. Sí, non, o propietario pode facer o que lle dé a gana, que eso sí que é certo, pero bueno, eso non quere decir que che guste esa situación, non? O sea, por desgracia, hai que asumila porque foron as cousas así, el é o propietario e pode tomar as decisións desde o punto de vista económico e de empresa como cree oportuno. Outra cosa é que poda gustar ou non aos aficionados, non? Entonces, ascenderemos. Sí. Eso sí que estoy convencido de que hai un buen equipo e un equipo además que está entero. Yo creo que Velo reforzado. Sí, del nivel que hay, yo creo que el Deportivo es el mejor equipo. ¿Volverá a recuperar ese Deportivo de Antigua? A ese Deportivo, a ese Super. Hombre, no es fácil, no es fácil, pero igual que lo hicimos, ¿por qué no lo va a poder hacer? ¿no? Se fixo unha vez. Además, además hai unha cousa de máis a maiores en ese aspecto que por pasta non vai a ser, non? Ahora sí, non? Ahora tiramos de billetada. O que faltou en outros momentos, agora sobra, non? Ahora podemos sacar a carteira. É boa carteira, polo que di moi boa carteira. Cando van a comprar o becerro, sabes? A gandeira, o sea, este xa, bumba, saca o fajo fuera. E calan todos. Sin ninguna dúbida. Pero bueno, é que a ver, neste mundo, e aparte no mundo do fútbol tamén hai ese efecto, non sei, como de se eu fago isto, eu vou facelo máis. Non? Bueno, pero a mí eso a mí me parece ben.
Por exemplo, o presidente actual fala de que o Deportivo por que non volver a Champions. Eso, a mí eso sí que me parece ben. Me parece non ben, Esa ambición. fenomenal. O que pasa é que hai que intentar chegar, que non é fácil, non é fácil, pero que efectivamente hoxe incluso é moito máis fácil que entonces, porque aparte de que antes se clasificaban directamente 2 fixos para grupos, despois outros 2 entraban con eliminatorias previas. E agora xa hai 4 fixos e 5, o quinto, moitas veces, tamén en España, non? Entón é máis fácil, porque ademais os equipos se igualaron moitísimo polo sistema novo de reparto de televisión. Entonces, o Deportivo antes, cando era campeón, cobraba 20 millóns de euros, e o Madrid e o Barcelona cobraban 150. E hoxe siguen cobrando eles 150, pero se o Deportivo estuverse en esos niveles, cobraría ahora máis ou menos como eles. 130, 120, 140. O sea, é moito máis equitativo. Sete veces máis equitativo. Polo tanto, o Deportivo hoxe podía ter, con os resultados da época miña, pois a mellor un presuposto de 300 millóns de euros, non? E con 300 millóns de euros eres o Atlético de Madrid e tes que entrar a pelear de verdade, por os títulos, non solamente en España, sino tamén en Europa, non? Pero en aquel momento nós somos campeóns de Liga con un presuposto que non chegaba a 70 millóns de euros. Claro, o Madrid solamente de televisión xa cobraba máis do doble. Solamente de televisión. Española. Española, que despois o que viña despois de fora era a maiores. E tamén que opina de eso de sacar os partidos fora de España? Un partido de Liga en Dubái? De Liga non. Bueno, de Copa, Supercopa, non? Supercopa, sí. Supercopa se pode xogar onde se queira. Pero as ligas non. As ligas hai que xogar un partido na casa de un e outro partido na casa de outro. Nin darlle ventaxes a un, nin ventaxes a outro ou inconvenientes, non? Eso, pero cree que claro. Chegará a xogar un partido fora? Seguramente por razóns económicas sí, pero será injusto. Será injusto porque non ten por que xogarse. E máis, en este momento, desde o punto de vista, digamos, reglamentario, é imposible xogarlo. De liga, non? De liga, non se pode. Ora, se se cambia o reglamento, pois se pode. Ese non está da nosa. Pero claro, non ten sentido claro. que un equipo deixe de xogar un partido na casa para xogalo fora, donde seguro que o titular máis importante, o sea, o equipo que vai a ter máis seguidores vai a ser o Madrid ou o Barça, como se falaba agora, o Villarreal e tal, que vai a ter o Villarreal en Miami. Eso é verdade. 4 gatos. Todos os demais. Entonces, un partido do Villarreal na casa, pasas a xogalo Villarreal fora de casa. Fora de casa, nunca mellor dicho. Nunca mellor dicho. Na casa do outro. Na casa do outro tamén, o sea, non se sinte como na casa, non hai ese efecto do cariño que che aporta estar na casa, sabes? Eso non pode ser, pero bueno. A mí xa perdería bastante a esencia do fútbol, Sí. Perdería bastante. Non, é que se non é antirreglamentario. En este momento é antirreglamentario. E despois seguiría sendo antirreglamentario, pero legal. O sea, non sería moral, pero sería legal. Efectivamente. Entón, para vostede, dentro do legado que fixo na presidencia deportiva da Coruña, quero saber cal foi o momento que dixo, isto é para colgar aquí, isto que para min xa fixen todo. Que foi ese momento histórico? Nunca pensé eso. Nunca? No, yo sempre, quizá erróneamente, yo nunca pensé que eso tenía un final, es decir, que no un final solamente por mí, sino que eso es una obra que siempre tiene continuidad, siempre tiene mejoras, siempre tiene nuevas ilusiones, nuevos objetivos, nuevos títulos,
mejor el equipo, por ejemplo, la animalada esa que ha hecho el Deportivo de poner trabas a celebrar aquí el Mundial del 30, eso es una cosa verdaderamente inaudita, porque el gran beneficiado es el Deportivo. No, el gran beneficiado es el Deportivo. Ajá. Y después, efectivamente, el Concello, Galicia, tal, pero el Deportivo, porque es el que se va a quedar con el estadio para 30, 40 o 50 años, ¿no? Esa es la realidad, ¿no? Entón, creo que aí porque foi, bueno, o Concello puxo trabas, non? Por No, facer o Mundial aquí, non? las trabas las puso el Deportivo. O propio Deportivo, Y el sí. Deportivo y el Concello, como no le dio facilidades el Deportivo, pues claudicó en ese sentido. Pero el que puso todas las trabas fue el Deportivo. El Deportivo fue absurdamente, porque Eu tamén lo vexo bastante erro. es el gran beneficiado, ¿no? O sea, porque aparte quedábache aí unha cousa bastante curiosa. Hombre, además estas obras son obras que solamente se pueden hacer con motivo de un mundial o algo por el estilo, porque participan todas las instituciones. Y si no, le dirán la Xunta, la Diputación, incluso le dirá al Ayuntamiento de La Coruña: mira, si quieres hacer un campo nuevo, hazlo por tu cuenta, pero no me compliques la vida, ¿no? Porque precisamente es que adujeron, además, que no tenían necesidad de ampliar más el campo, cuando dicen, por otro lado, que tiene una lista de espera de 6, 8, 10 mil personas. No entiendes nada, ¿no? Pero bueno, allá ellos, ¿no? Allá ellos.